Este ano, o Día das Letras Galegas, dedicámoslo a Carballo Calero, que foi un gran autor de lengua gallega. Foi autor de teatro, 4 pezas, narrativa, Escorpio, ensaios, 7 poemas galegos, poesía pretérita e imperfecto. Este é o meu traballo. Este ano, o Día das Letras Galegas, está dedicado a Carballo Calero, que foi un gran autor galego. Naceu en Ferrol no 1910 e morreu en Compostela en 1990. Estudiou na Facultade de Compostela Filosofía e Letras e Dereito. Traballou como mestre no Colexio Fingoi, no Instituto Rosalía de Castro e na Universidade de Santiago, onde chegou a ser o primeiro catedrático de Lingüística e Literatura Galega. Os seus feitos máis importantes foron as súas relacións cos seminarios de estudios galegos e participou na creación do Partido Galeguista e contribuíu á creación do Estado de Autonomía de Galicia. Aquí podemos ver algúns amigos de Carballo e na outra foto podemos ver na que aí sería a súa futura esposa, xa que aí aún eran novios. Esta é a foto da Universidade de Santiago de Compostela. Este é o meu traballo. Espero que os gustase e os estou echando moito de menos.